Coa presenza da práctica totalidade dos alcaldes dos 7 concellos polos que discorrerá a proba, esta mañá era presentada en Rianxo a 9ª edición de Oscendo Barbanza. Organizada polo Club Deportivo International Trekkers Barbanza SAR, a cita terá lugar os días 22 e 23 de xuño. Está englobada nas ligas galega e ibérica de sendeirismo. Vai se levar a cabo o vindeiro 22 e 23 de xuño. É unha modalidade tanto andaina ultra trail, é dicir que tanto se pode facer andando como a correndo, en un tempo máximo os 100 km a realizalos nun tempo máximo de 24 horas. 2.800 metros de subida acumulada. Como vedes, temos aí a subida ao Monte Muralla, que é o primeiro obstáculo, digamos así, pero a xente vai estar fresca e despois vai ter aí como 20-30 km para recuperarse. E despois, bueno, Monte Graiade, a Curota. E despois, a partir do quilómetro 75, xa non hai ninguna subida. É todo o costa abaixo ou plano. Rianxo será este ano concello anfitrión. O municipio será punto de saída e de chegada desta proba, un referente xa nas carreiras de ultrafondo en Galicia. Creo que é unha proba que forma parte do patrimonio do deporte en galego. Creo que aquí hai moitísimas cousas, hai moito nivel, tanto nos deportes individuais, colectivos en Galicia, pero, sen dúbida, unha das estrelas do deporte galego é esta proba. Ainda así, para o inicio da proba, a organización ten preparado este ano unha sorpresa, en colaboración co Concello de Catoira. Levaremos a cabo que é unha salida neutralizada en barco. Entón, sairemos do Concello de Rianxo ata Catoira, hasta as Torres do Oeste, e ali faremos unha saída neutralizada ata a aldea de Isorna. A carreira discorrerá por 7 concellos das comarcas do Barbanza e Noia, percorrendo espazos e paraxes singulares destas dúas bisbarras. Ademais do aspecto deportivo, a proba busca tamén poñer en valor os principais atractivos da zona. Poñer en valor o noso territorio a través dun turismo sostible de calidade e tamén vinculado coas actividades deportivas. Esta pois, parece encaixada perfectamente para iso, non? A organización agarda completar axiña as 300 prazas dispoñibles. O prazo de inscripción xa está aberto a través da web itrekkers.org. Ademais da colaboración da totalidade de concellos polos que discorre a proba, a cita conta tamén coa axuda da mancomunidade Barbanza Arousa e tamén de numerosas empresas da comarca, que coa súa contribución fan posible o bo desenvolvemento da mesma.